E recordamos agora o caso de Manuel, ese veciño de 71 anos da granxa de Soane, no Carballiño, que no ano 2022 apuntou cunha escopeta de caza a 3 dos seus veciños porque un destes impedíalle pasar co seu coche el na súa carretilla. E non só isto, senón que tamén os ameazou de morte e mesmo lle lanzou unha pedra á cabeza a un destes veciños. Manuel foi condenado por estes feitos a manterse afastado e incomunicado destes 3 veciños durante 4 anos. Unha sentenza que non cumpriu. Hoxe falamos con Manuel e con Óscar, que son dous destes veciños afectados, que nos contan que xa non poden máis, que están fartos, que este home segue pola zona, segue ameazándos, segue insultándos, e eles teñen medo de que acabe pasando unha desgraza. Manuel, ti és un dos veciños que tivo un altercado con este outro veciño. Que pasou? Que estaba desfacendo vos cando apareceu esta persoa? Si, estábamos na casa de Óscar, e nesto ven o veciño ese cunha carretilla que pasaba de sobra, había un coche mal aparcado, pero pasaba de sobra. Xa empezou ali chamarnos fillos de que nos iba a matar, que iba a meternos nunha caixa de mortos. Óscar, ti foches outro dos veciños afectados e a ti directamente esta persoa agrediute, porque intentaste reducilo ti, non? Porque eu vin que coaccionaba un dos implicados e que se subiu ao coche para aparcarlo e empezou a amenazar e a insultarlo pola ventanilla. Entón, claro, eu ante esa injusticia, pois interviñen e foi cando xa intentou agredirme. Primeiro lanzou un puñetazo, esquiveillo, de seguido colleu a primeira pedra que vi, unha pedra de gran tamaño, xa menos de 1 metro lanzoume e esquiveilla polos pelos, que senón xa quedaba ali. Tentei reducirlo, porque estaba moi nervioso, arañoume, rompeu unha camiseta, arrancou unha cadena, e eu en todo momento era consciente de que non podía facerle daño, porque depois o perjudicado era eu. Isto saltou por un muro. Eu hasta me asustei porque pensei que era un corzo ou un saltar á carretera. Dixen, Dios, e nesto aí ven il con a escopeta de caza. Eu xa dixen, isto xa é o último adiós. Empezou a apuntar, pum, pum, se lle encasquillou o que pasou. E foi a salvación nosa. No momento que eu estaba falando con a Guardia Civil diante da miña casa, a miña reacción foi meterme no patio, porque eu estábamos espaldas ao meu patio, e dicirse, mirade que acaba de aparecer con arma, estándonos apuntando. E dicime aos guardias, pero como? Que sí, por favor, mandade a alguén rato que aquí vai pasar algo. E de feito, en 5 minutos xa chegou a patrulla da Guardia Civil. Dixo que lle pegáramos entre os 3. Entre os 3 pegáronme. Despois comprobouse, fixeronlle varias probas, comprobouse que era mentira, non? Mentira, porque despois foi ao médico. Pero no médico, usted non ten golpe ninguno. Usted é mentira o que está usted dicindo. Fomos ao xuicio, botaronlle, non sei se foi un ano de cárcel, e eu, pero isto non é un delito dun ano de cárcel. Quixo nos matar aos 3. Ademais, tamén lle puxeron 20 metros de distancia de vos. Cúmplese en algún momento? Eso non nos cumple. Il pasa por onde nos, ponse con muecas hacia nós. E lo mismo despois de que pasou eso, eu que teño que pasar por diante da casa deles, e se me coincide, insultanme, todo é invivible, isto non é prohibido. Tiña que matarnos logo para que o xuez fixese algo.